Boa tarde, xa estamos a transmitir ao vivo, pasan apenas 3 minutiños sobre as 8 hora marcada desta cuarta conversa da lingua en décadas. Benvidas, benvidos a todas as persoas que estexades connosco seguíndonos desde o Facebook ou desde o YouTube. Como sabedes, esta serie de entrevistas organizada pola GAL co apoio, coa subvención da Deputación da Coruña pretende afondar un pouco en cual foi o proceso, cual foi o panorama da situación do noso idioma desde a morte do ditador. Incluso un pouquiño antes. Comezamos nun primeiro encontro entrevistando a Martiño Montero Santalla, que nos falou como protagonista e testemunha da década de 70. Continuamos nos anos 80 co profesor Xosé Luis Rodríguez. Na última entrevista falamos dos anos 90 con Bernardo Penabade. Hoxe inauguramos a mudanza de século e de milenio tamén, non? E comezamos cos primeiros 2000 con Carlos Callón. Así que boa tarde, Carlos. Hola, boa tarde, como estamos? Que tal? Preséntote primeiro e logo vamos ás preguntas. Eu teño algunhas cousiñas, despois tamén comentar que todas as persoas que queirades aproveitar para intervir, preguntar algo ou facer algún comentario, pois tamén estaremos atentas aos comentarios, daquela pois podémolos recoller e introducir tamén durante o vivo, non? Durante o directo este. Entón, Carlos Callón é licenciado en Filoloxía Galega, Portuguesa e máis Románica pola USC e doutorouse na Universidade da Coruña. Actualmente é profesor de Xeografía e Historia, non? En Lisboa, está falando connosco desde ali. É autor tamén de 2 poemarios, numerosos artigos e diversos traballos centrados en estudos literarios e tamén, e en particular, que nos interesa en sociolingüística, non? Con destaque en varios ensaios. Ocupou, ademais, diversas responsabilidades na Mesa pola Normalización Lingüística dende o ano 95. Cantos anos tiñas no ano 95? Pois tiña desas 6, ia facer desas 7. Que me estaba a facer contas e dixo, pois dende ali, non? Até 2014, hoxe en día é presidente de honra da Mesa, foi tamén membro do Grupo de Investigación Galabra, da USC, do Consello de Redacción de Longa Lingua, publicación de Lingua e Sociedade, e tamén é socio da GAL. Vaya persoa tamén, non? Como estou moi satisfeita e a verdade que xa lle decía aos anteriores convidados como que me parece que deu así, que axuda moito, non? A chegar ese perfil académico mesturado co activista para unha cuestión como a lingua. Anos 2000. Eras un chorbito. Onde estabas no anos 2000? Sí, era un rapasiño. Hai unha canción de Silvio Rodríguez que cuando niño yo saqué la cuenta de mi edad por el año 2000. Eu penso que todos os que nacemos así que éramos rapasiños nos 80, nos 90 tamén, pois botábamos as contas de cantos anos íamos ter no 2000, non? Porque era unha opción de que pasaría, non, nese momento. O futuro. E non pasou nada. Non houve así ningún efecto 2000. E, efectivamente, iso si, no tema que nos ocupa, si que é verdade que eu desde adolescente, caíndo do cabalo, cando me reparei, nos aparte somos veciños, non? Eu son de Boiro, e ti de Ribeira. Entón, claro, sendo adolescente, pois de reparar en que o que eu falaba era un idioma de verdade e, por tanto, tomar todas as consecuencias diso. Eu entrei no resto das causas sociais, tomei consciencia da miña propia situación e noutros aspectos, non só no lingüísticos, non en moitos máis, debido á lingua. Foi para min o fío do que comecei a tirar e, a partir de aí, pois moitas máis cousas. E por iso, eu cando era adolescente, era un entusiasta que, en fin, eu penso que podía ser algo riquiño, mas tamén bastante inxenuo, non? Porque eu lembro, por exemplo, de estar repartindo cartases, materiais da mesa, porque cando descubrín que a mesa existía, eu fiquei apaixonado con que existise unha entidade así. Entón, pedindo que me mandasen materiais. Eles mandaron tanto materiais do momento con materiais que tiñan de arquivo que non sabía moi ben que facer con eles.
Eu puxeme a repartir polas parroquias, así e tal, eu pensaba, porque a xente non sabe, cando a xente saiba e tome consciencia do problema, pois isto vai cambiar. Despois xa fun decatándome de que a cousa ia máis De que era complicada. complexa. Pode ser unha experiencia común, non? A moitas persoas, mesmo desa xeración. Cando pensaba en plantexar a década, contigo unha das cousas que sí que vía no inicio era un pouco a digitalización, non? Ou a mudanza de época neste sentido. De facto, non sei se sabes que o PXL lánzase no ano 2001. Pois, Agora é como xa na altura, pois o panorama cibernético, non? O internet era ben diferente. E penso que sí, esta pode ser como... Dime. eu penso que é moi interesante porque os reintegratas, pois pola situación xeral de como se montou a autonomía, pois son minoría, non? É difícil que non nos sexan, sería pedir algo imposible, non? Neste contexto, onde non se transmite tan sequera nas escolas en xeral que esa idea Exacto. existe. Mas, aínda sendo minoría, sempre foron moi dinámicos. Sempre fostes ou fomos, tamén os reintegratas de corazón. Somos. Os que non só son de corazón, senón é verdade que, aínda sendo poucos, móvense moito. Entón, é algo moi bo, e que se nota tamén niso, no feito de que non só pegue o portal galego da lingua que aparecese no 2001, senón que en xeral a forma de pensar as cousas, de a creatividade do reintegracionismo sempre é algo que chama a atención. Obrigada, supoño que tamén moitas das que están aí detrás dirán sí, supoño que ás veces tamén iso de estar fora do institucional fai que o enxeño se teña que agudizar, non? Sí, exacto, de repente unha campaña humorística que dis, isto de onde saiu, esta forma de... é genial, é genial. Pois, dentro desa perspectiva, non? Sobre todo do reintegracionismo, creo que sí que houbo esta porta aberta en internet donde ou seja, o contacto ca lusofonía era sempre unha chave, porque a pregunta sería que hipótese ten unha lingua se non está na internet, non? Neste século. Sobre todo porque penso que nesa altura, e mesmo hoxe, non? Pois o galego, tanto para o españolismo, podía ser que non estaba, ou se estaba era claramente secundario, folclorizado, etc. E moitas veces para o galeguismo tamén, porque esta foi un discurso recorrente, non? Non hai materiais en galego, non temos presenza, cando, digamos que non se estaba tamén a ter presente toda esa inxente cantidade de materiais que sí que xa había, non? Sí, é verdade. Nese sentido, a Mesa aprobara o que se chama o proxecto Alenmiño, non sei se escoitaches falar, iso xa se aprobou nos 90. Eu ainda non, antes de eu afiliarme á Mesa e tal, justamente o proxecto Alenmiño partía desa idea, de que tentaba ser, de feito utilizaba ese termo tamén de ser capacetes azuis no conflito normativo, non? De tentar que houvese puntos en común, non? De que non, pois, se non é a mesma lingua, non hai linguas tan parecidas no mundo. Non é tan parecido ao galego como o portugués, nin o portugués como o galego. Entón, iso é, por tanto, que mesmo o galego, se fose unha lingua totalmente independente, sen familia no mundo, con 3 millóns de falantes, habería cousas que non podería facer, habería traduccións as que non podería chegar, habería programas informáticos que non podería chegar, como lle acontece a outras linguas, con esa dimensión demográfica ou económica. Entón, o profesor Miño dicía, ok, pois entón, imos a reasumir iso, asumir tamén que imos aspirar a que todo o que podamos ter, non no galego, dentro do sistema lingüístico, a nosa propia personalidade que podamos ter, mas o que non se poida ter, facelo a través do estándar portugués. Entón, aí reclamouse as universidades que comprasen libros en portugués, porque hai libros que están traducidos ao portugués, sexa portugués europeu, portugués de Portugal, portugués do Brasil, que non están traducidos ao galego, a cantidade é enorme, non pode sorprender. Xa os propios portugueses se sorprenden dos libros traducidos en portugués do Brasil que en Portugal non teñen, imaginemos para a nosa realidade. Entón, as universidades poderían facer iso. E trátase, por exemplo, dunha política amável, porque non crea conflito, de crear pequenas bibliotecas nos institutos, de estimular todo iso. E, no entanto, a pesar de que se propuxo e de que se reiterou tamén, iso foi antes de eu mesmo ser socio, e mesmo sendo eu presidente tamén se reiterou esa petición, e non se fixo nada.
Entón, que Fíxate. entrar. E aí tamén hai que dicir, porque do mesmo xeito que temos que ser pesadiños e pesadiñas reclamando que os gobernos, pois o goberno galego, que Feixóo como incumpre as normas, mesmo internacionais, como retroceso, iso hai que mantelo. Mas tamén hai que recoñecer que hai ámbitos aos cales Feixóo non chega e non se fai o que se debería facer. Por exemplo, nas universidades. Non? Entón, esas cousas, ese punto, non? Que mesmo unha persoa que sexa totalmente oficialista, que pense que o galego é un idioma totalmente diferente do portugués, quero dicir, é reparar de que a cuestión é que vai necesitar ou algunha lingua auxiliar, non? Para determinadas cuestións. A cuestión é escoller que lingua auxiliar, o español ou o portugués. Entón, claro. Sí. De facto, xusto parece que encaixa moi ben con outra das efemérides que traía de inicio da década, que é a aprobación do acordo ortográfico de 2003, non? Que precisamente se chamou da Concordia e que creo que recollía moito na teoría este discurso que tú colocas, non? De se fixer falta unha lingua auxiliar, temos aí este tronco común, non? Xa, para quen non entendese que era a mesma cousa, vamos. Que pasou con isto? Como viviste tú aquel acordo e que analizas de aí, non? É que aí falaste na teoría. Ese foi o problema, non? Que eu, a verdade, participei en parte, non, obviamente non me sentei na mesa de lingüistas, non? E iso non é así. Aí o campo nacionalista foi fundamental para tentar conseguir ese acordo. Hai que lembrar que foi impulsado pola Asociación Sociopedagóxica Galega, ¿sí? Que foi a que sentou o Instituto da Lingua Galega, a Real Academia Galega e aos departamentos das 3 universidades, non? Da de Vigo, da Coruña e de Santiago de Compostela. Xa cos axentes que se sentaban, xa ficaba claro cal ia ser a postura mayoritaria, non? Iso é bastante claro. Que acontece? Por que eses axentes que levaban desde os anos, desde que se fixo a arquitectura autonómica, como xa se explicou nos vídeos anteriores, non? Pois expulsando a todas as persoas que fosen diverxentes, que iso tamén hai que lembralo, iso hai que quero dicir, para min é moi importante lembrar que nos anos 80, 90 se perseguía que non podían ter premios, non podían aprobar oposicións, non podían ser profesores ou profesoras de galego, persoas que tivesen esas ideas diferentes. Iso é unha situación moi grave, non? Mas, digo, por que se sentaron tamén a falar eses axentes que levaban tanto tempo actuando deste xeito? Pois hai un factor moi importante, non? Que é o nacionalismo galego estaba nun momento moi importante de crecemento. Lembrémonos cando comeza os anos 2000, o nacionalismo galego ten as alcaldías, por exemplo, de Vigo, de Ferrol, de Pontevedra, e depois ten as tenencias de alcaldía de Lugo, de Santiago de Compostela, estou dubidando se de Ourense ou non, mas quero dicir que é unha forza urbana moi importante, mesmo coa alcaldía da primeira cidade galega, unha presenza cada vez maior tamén no Congreso dos Deputados, no Parlamento galego, en fin, con esas expectativas moi importantes, non? Un nacionalismo galego que, ainda que con contradicións na base e nas institucións, mantiña, igual que mantén, a súa idea do galego como formando parte do sistema lingüístico galego-portugués como indiscutível, non? Como algo mayoritario e tal. Entón, iso foi o que fixo que iso se pudese producir. Sen esa outra parte, sen o peso do nacionalismo galego e esa impresión de crecemento, ese acordo sería complicado. Que acontece? Que, efectivamente, na teoría chegase a unha doutrina de, polo menos, recoñecer non o portugués como lingua auxiliar, etcétera. Iso foi. Aí ficou. Xusto temos que chegarnos... Eu penso, día hoxe 30 de xuño de 2021, eu penso que o nacionalismo galego debería, polo menos, repensar. Porque nós chegamos a un acordo cunha serie de premisas, o Bloque Nacionalista Galego pasou a utilizar esa norma acordada,
a SIGA, que a SIGA xa utilizaba moito a norma oficial, mas utilizou xa con normalidade a norma acordada, a Mesa pola Normalización Lingüística, etc. Moito asociacionismo cultural pasou a utilizar esta norma acordada. No entanto, con que nos encontramos? Con que a norma en cuestións básicas, como, por exemplo, o nome do país, non, que ten esa redacción que sabemos enrevesada para recoñecer que a forma propia é forma propia tamén, mas lembrémonos como a Real Academia Galega chegou a presentar relatorios contra a parte do goberno galego do BNG por utilizar ese termo. Ou vexamos o dicionario da Real Academia Galega, como está actuando, todo a creación de neoloxismos como se o galego fose unha lingua sen ningún tipo de, non, de familia, sen tivese que claro, sí, como un home calquera, un señor na Real Academia Galega dinlle, ti, tes que escoller unha palabra para isto, e nada, el, coa súa, sen ter en conta nin tan sequera o que se pode ter debatido por parte dos psicógrafos e psicógrafas galegas nestas décadas, non, elabora un relatorio dicindo, pois ten que utilizarse esta palabra que ás veces inventou, ás veces simplemente é un calco do español máis ou menos disimulado, claro, non é xeito de proceder. Non sería xeito de proceder mesmo se o galego non tivese familia lingüística, mas téndoa, e vendo uns acordos nese sentido, a min pareceme que desde logo o nacionalismo galego debería repensar non quer dicir tampouco, mas pois mostrar a súa firmeza, disconformidade, ou mesmo desde o nacionalismo, non, naquelas institucións culturais, pois tamén, si, repensar o debate normativo, unha norma que leva 18 anos en vigor. A Lei de Normalización Lingüística di que o proceso normativo debe ser repensado conforme avance o proceso de normalización. Sí, non? Até que punto si é dinámico, realmente. Fíxate, xusto temos unha pregunta respecto disto de Ricard Xulia Díaz e di, a miña pregunta era, xa dita a minutos a callón, quais foron as alegazóns para forzar a RAG a admitir no ano 2003 certas palabras converxentes co portugués, adxetivos en vel, preposicións, conxuncións, e finalmente algúns retoques nas locucións conxuntivas, penso eu, aceitar canto a obrigado. Sí, Ricard, pois como o Ricard sabía que isto ia ser, efectivamente mandoume dicindo, non sei se faceche esta pregunta. E, olla, Ricard, de algún xeito estaba respondendo agora, porque ainda que houve un debate lingüístico por parte de representantes, xa digo, das tres universidades, do Instituto da Lingua Galega e da Real Academia Galega, a chave para mudar esas pequenas cuestións foi esa presión. É verdade que houve versións anteriores, iniciais do debate, onde se falaba de ir moi alén disto. Ao inicio de todo, mas só ao inicio de todo o debate, falábase mesmo da posibilidade de asumir o LH e o NH. Mas só ao inicio de todo. Iso xa houve quen estivo en contra desde o começo, e tamén hai que dicir que hai algunhas persoas que nos poderíamos levar unha sorpresa por parte do ILGA ou da Real Academia Galega e que non verían ningún problema niso. E até que punto sería trascendental, nin que só fose iso, non? Polo que simboliza o dígrafo. Sí, mas por iso hai... E, ademais, é moi interesante ver nas hemerotecas dese tempo como persoas que nos anos 80 e 90 dicían non pode haber disensión no tema normativo, todos temos que utilizar a mesma norma polo ben do país e todo isto. E mesmo dicían que era patriotismo. En canto se comezou a facer ese debate, houve persoas que antes tiñan ese discurso e que pasaron a criticar as normas que se podían acordar e que finalmente se acordaron, dicindo que estaban lusificando a lingua e todo isto. Peor fora o que era o alcalde da Coruña neses momentos, Francisco Vázquez, que xa dubido se dixo terrorismo ou... Mas o terrorismo é moi semellante, as normativas, o acordo normativo. Mas se proía era por algo. Está interesante traerles a... O feito de se enfadar tanto co asunto mostra a importancia tamén do tema normativo. Xa.
Sí, está ben cando se fala da cuestión normativa e ortográfica traer sempre esa parte xa do que marcha directamente da lingua, non? E se vai cara ao español, porque realmente digamos que o conflito lingüístico neste país non é só sería máis fácil se só fose entre as Claro. que xa temos ese consenso de mínimos, non? Mas depois hai que pelexar aínda contra toda esa contra todo o españolismo que ni siquiera recoñece, non? Sí, por Eh, iso dicíamos do capacetes azuis, non? De tentar justamente de todas as persoas que aman o galego, sexa despois cal sexa a súa postura normativa, pois que poidan remar no mesmo barco. E eu penso que é algo moi bo que está acontecendo nos últimos anos. De que, efectivamente, de que hai máis esa actitude positiva de saber que é moito máis o que nos une que o que nos separa. Sí, claro, comentabas antes ben tamén pois que viñamos de décadas de moita ferida, non? De haber, pois, eso, unha condena ao ostracismo no mellor dos casos incluso represión por unha cuestión ortográfica. Aquí este acordo creo que sí que Quen pense que é un invento, porque tamén poden dizer, están exagerando. Non é só ler a imprensa da época, é que hai conferencias onde o asumían, onde os responsables de política lingüística ou de cultura do goberno galego dixían non, é que nós, os profesores luxistas, non nos contratamos. Así de claro, Sí. E a verdade é que os convidados que falaron das décadas precedentes foron moi xenerosos, moi pouco, bueno, falaron con ningún resentimento, non? Entón creo que iso axudou pois tamén a ter unha lectura histórica xusta e tamén con perspectiva de chegar a outra posición, non? De non quedar aí enquistado na ferida. Mas sí que me parece moi interesante telo presente tamén, non? Para entender cal é o panorama hoxe. Este acordo de 2003 sí que foi como masivo, non? Non é como antes que ao mellor estaba así a xente cos mínimos, cos máximos e con toda esa diversidade, mas aínda así seguiu habendo o que comentabas, non? De certa disidencia cara a iso. A cuestión lingüística no noso país ten un peso importantísimo, non? Para min era como, sí, todas estas hipóteses e propostas ortográficas e normativas teñen sido foco do debate non só filolóxico, lingüístico, mas nacionalitario, non? Cultural, que son como estratégicas no noso país. Até que punto ti tes sentido, por exemplo, como filólogo, non? E como persoa que creou materiais de divulgación e activista, como era recibido esas questões, eses debates, esas posicións? Como é recibido en xeral ou... Por exemplo, o teu material, digo, os teus libros, sí, o traballo específico que tes feito. Eu he venido aquí a hablar de mi libro. Ou outros, non? Porque realmente, claro... Sí que sobre o que falamos nesta por exemplo, teño aquí, claro que sí, eu aí preparando o único exemplo por aquí. En castellano non hai problema, digo porque falo deste libro e non de outros, porque neste sí que falo, recollo os artigos que publiquei desde os últimos anos de Fraga, porque lembrémonos que efectivamente Fraga continuaba gobernando iso na primeira metade da década. Exacto. Entón, anos nos cales non era unha política lingüística agresiva como a que podemos ver e vivir con Feixóo, era unha política máis de anestesia, ¿sí? De destruir, de evitar que o galego avance, mas, no entanto, tamén de forma moi intelixente, unha política de empanada, de la con grelos e todo isto, que é ter adormecido o corpo social que podería protestar, ¿sí? Porque o galego non... Porque ás veces tamén escoitamos de e agora falase menos galego, agora que o galego entra na escola. Que o galego entra na escola? Que os estudos sempre din que nunca se garantiron nin un mínimo dese 25 ou 20% do galego na escola. Entón, que é unha porcentaxe raquítica, moi inferior, por exemplo, a de Valencia. Entón, digo que no libro falo desa primeira metade da década con gobernando Fraga, esa política anestésica, despois como nesa metade da década se aproba o plan de normalización, que podemos despois falar un bocadiño máis sobre el, e despois xa coa chegada do bipartito. Entón, nos meus libros, o que tento é sempre, a ver, o mundo non vai mudar por un libro, iso é así, mas tento que sexan ferramentas útiles para a xente que
que teña consciencia da situación do idioma, pois por un lado para estar mellor informada e para ser mellor para sermos mellores activistas da nosa causa, non? En defensa da lingua, sabendo que efectivamente é sementar, sabendo que ás veces no futuro pois pode nascer algo novo. Entón, este libro, por exemplo, fala diso, mas é máis iso. Ainda ten aí, eu fixen unha piada, porque na cuberta do libro está un fragmento do Pórtico da Gloria, efectivamente, que aí o mestre Mateu sabía, era aquí unha profecía de que nos ian tentar arrincar a lingua. Entón, claro, este libro, por exemplo, en castellano non hai problema, igual que galego cantes e galego falantes, son libros iso de reflexión. Si que hai 2 libros que publiquei sobre a lingua que sí que me trouxeron resultados máis sorprendentes, porque non só reflexión, senón de xente que me comenta que mudou os seus hábitos de forma directa, non? Son, sobre todo, como defender esos teus dereitos lingüísticos e máis o libriño Como falar e escribir en galego con corrección e fluidez, que é un libro con título enganoso, mas, en fin, que eu sempre que publico libros, sempre depois gasto moito tempo e moito diñeiro presentándoos, porque é un xeito tamén de facer activismo. É obvio que non gaño, non me dá para a gasolina, non? Mas claro, é útil, é unha excusa máis para termos actos, para falarmos. E consideras que será abondo o activismo, non? Realmente queremos salvar o galego, temos hipóteses? Sí, o que acontece é que, claro, eu penso que hai 2 preguntas moi interesantes e moi importantes. A primeira, por que o galego, cumprindo todas as condicións para poder ser a lingua natural do país, non a é? Esa é unha pregunta importante. E a segunda pregunta, que nos facemos poucas veces e deberíamos facela, é por que o galego segue vivo? Porque normalmente somos máis pesimistas e todo isto, e hai que ser realistas, non? De que o galego vai mal e todo isto. Mas é extraño tamén que o galego siga vivo. Porque unha lingua na cal lle bateron os nenos e as nenas nas escolas polo menos ata a década de 70. Outra cousa é que, en xeral, hai sobre isto traballos de Isabela Rivas, se pensamos nas nosas familias, cando nos falan de como lles batían nas escolas, normalmente non o lembran como unha cousa ruín. Non din como odio esta profesora que me batía. Dixen, batíame porque falaba galego. Era normal, non, como algo que está tan interiorizado. Entón, batían nas escolas como mínimo até os anos 70. Expulsado de todo uso oficial. Moi lonxe, desde logo, de calquera tipo de uso oficial como pode ter o catalán ou o vasco. E, non tanto, con moitas dificultades estamos aquí. Entón, eu penso que hai elementos e razóns para estarmos preocupados e preocupadas, mas penso tamén que hai motivos para optimismo se somos capaces de que as institucións cumpran o seu papel. Porque tamén que podemos ver en estas campañas todas que hai publicitarias, cando falan de cousas do país, ou mesmo nestas cousas tan fuleiras, non? De cando se poñen co de Xoaniña, Bochecha, todas estas cousas, que podemos ver que hai moitísima xente que responde. Moitísima xente, mesmo falante de español, que se sente vinculada niso. Non falta para que esas persoas que se senten vinculadas non só compren unha camisola que poña Bochecha ou senón que dean o paso. Pois ter posibilidade, mas é que hai moitísimas cousas que temos nós de carencias e que non ten ningunha outra lingua do Estado. Xa sei que temos potencialidades importantes que non se aproveitan, non? O paso, efectivamente, de non nos sentirmos a día de hoxe, pois, es de Boiro, ti se nos días moi pequeniña. Comparado comigo, digo. Mas, claro que non. Mas, que quero dicir? Que supoño que ti non te lembras de ver a Radio Televisión Portuguesa en Boiro. Xa non che cadrou. Non. Cando eu era pequeno... E apañabas sinal ali. Víamos os programas varios da RTP, mas cando se vían? Víanse na primavera e no verán. Despois no outono e no inverno non. Mas sí, meus irmáns e máis eu... Tiñas unha antena particular? Era que tiñas algo de pago? Pregúntalle á familia. Pregúntalle aos máis vellos da familia. E podíase ver.
e podíase ver. Eu lembro de cantar con meus irmáns, Sebastián, come tudo, e así, de varios programas que había. Vaya. E hoxe, curiosamente, hai menos do que había neses anos. Non, quero dicir que é certo que todo isto que non se está aproveitando, pero despois, no ámbito do país, quero dicir, somos o único territorio do Estado con lingua con algún rango de oficialidade onde, por exemplo, non se estrea ningún filme infantil, juvenil, no idioma propio. Xa, non, que non hai. Non hai desde hai anos. Iso, para o vasco ou para o catalán, é inimaginável. Xa poderán ter dificultades para conseguir despois máis... Iso non existe. O nivel de infrarrepresentación do galego nas universidades, e no ensino secundario, e no primario, e no infantil, iso é desastroso. É desastroso. De profesorado que, quero dicir, que só lles ensinan galego aos nenos e nenas nas idades os días da semana e o resto do tempo non lles transmite nada da lingua. Entón, o extraño sería que con todas estas circunstancias o galego estivese mellor. O que si vemos é, se somos capaces de que as institucións cumpran outro papel, falo institucións en plural, a xunta, con certeza, ten que ser a fundamental, mas todas elas teñen que ter... Imos entrar no institucional, porque sí que creo que hai cousas aí moi interesantes para o Fraga, bipartito, mas quero tamén volver a recuperar aquí comentarios, porque escreve Fis Pousa, Toni Cantó xa ten chiringuito en defensa do español, está atacado na Galiza. Iso é boa piada, ben paja. E tamén está seguíndonos Martiño Montero, fala cun perfil Casal de Gonce Corbeiro, son Martiño Montero desde Fene, saudazóns para todos. Martiño, que, como decía, foi o que inaugurou esta serie de entrevistas e que seguro que sabe ben do que estás a falar. Fiz Pousa recupera e comenta: o de Fodechinchos vende moito. Publicidade da RTP Play. E outro comentario de Breu, que comenta: gostaba preguntar ao Carlos sobre o seu paso pelo programa esta mañá. Non houve moita bandeira española no programa? Sí, o do programa esta mañá foi unha destas cousas que non se esperan tamén, aí foi Gabriel André, quen de algún xeito conseguiu ter esta presenza dentro deste espazo da televisión portuguesa, TVI, pois querían dedicar a mañá a cousas vinculadas co Estado español, e sorprendentemente, digo sorprendentemente, porque non ollan moito en xeral para o norte e para nós, iso é dicir, pois decidiron dedicarlle uns minutiños, me dixeron que ese moi poucos minutos, a lingua nosa, non? Entón, a partir de aí, pois foi o caso de ver como podía aproveitarse iso. Eu sabía que ia estar uns minutos, sabía que íamos ver o tema das palabras. A propósito, estas palabras non as escollín eu só, aí sí que lle pedín axuda a Valentín Faxín. Algúnas xa coincidían na forma de pensar e outras... Quero dicir que aí pode parecer unha cousa simplemente individual. Foi un complot reintegracionista, eso. Foi un complot. Sobre todo un traballo en equipa, porque un pode, non, eu que dá a cara, mas en realidade aí fomos moitas persoas as que estíamos implicadas para que E o que sí, claro, hai que ter presente como é o tempo da televisión, entre que eu chego, que había que facer a PCR, porque claro, para poder estar sen máscara, tens que facer unha PCR previamente, non sei que, esperar ali, e nin me pasa. Eu que pensaba en principio que ia estar sentado, por exemplo, de repente encontrome con que teño que estar de pé. Foi todo así, e foi segundos antes de comezar, efectivamente, eu, cando estou falando, vexo de reollo que non colocaron a bandeira galega, entón, eu pensei no momento, que conste que non vía totalmente, eu só vía de reollo. Eu pensei, comento algo, e digo, se comento teria que porme a explicar, non van a entender o que estou falando, entón dixen, nada, teño 4 minutos como moito, isto hai que aproveitar para que mandar as mensaxes básicas. Mas sí que teño que agradecer a amabilidade, o feito de que nos cedesen espazo, que iso despois deu lugar tamén nos medios galegos, pois tivo un eco que me sorprendeu. Entón, oxalá se repita.
oxalá se repita, digo, non, ese tipo de cousas. Sí, é un proceso, tamén o entendo, non? Acredito que ao principio mellor nos sorprenda máis ou haxa persoas que nos podamos sentir incómodas cadra coa simboloxía española coa que non nos sentimos representadas, mas efectivamente sí que creo que polo menos que a recepción de Galizas foi moi positiva, non? De ver pois a atitude positiva e construtiva para unha xente que non sabe cual é o panorama aquí na Claro, Galiza, non? exacto, Exacto. exacto. Entón, é bon, sobre todo cando en xeral, ainda que hai eu iso, tamén vou coñecendo a moita xente que sabe cousas de nós, xente que entra no portal galego da lingua, sí, é unha alegría, mas en xeral non se sabe, non se entende, pénsase España igual a español, iso Claro. nos libros de texto podes incluir a cuestión do galego-portugués, mas hoxe ainda lía un libro de texto do último ano do secundario, e claro, comeza dicindo, sí, do latín pásase ao galego-portugués, e o portugués nace despois, en realidade, a partir do século XIII. Como tal e como se explica, non se acaba de entender moi ben tampouco que iso. E pensemos que, por exemplo, a literatura medieval, non, antes de Fernán López, todo Fernán López, as cantigas durante varios anos non estaban presentes nas escolas portuguesas, non se estudaban. Agora recuperáronse desde hai, non sei, 5, 6, 7 anos, hai pouco tempo. Nesa parte onde se estudan as cantigas, nos libros de texto sí que se incluen cousas, por exemplo, sobre a Lei Pasandrade. Outra cousa é que o profesorado estexa preparado para entender iso. Claro. Hai manuais escolares que se utilizan de forma masiva nas escolas portuguesas onde se fala da Lei Pasandrade, por exemplo. Mais, digo, que é algo moi recente. E claro, se nos anos 80, 90 nin se estudaban as cantigas, era máis complicado tamén que houvese xente que pensase sobre iso. Moi ben. Vou continuar agora coa cuestión institucional tamén. Son unha cousiña máis que tamén pensemos en todo o papel negativo que cumpriron en xeral as institucións autonómicas, que iso tamén nos deixou ferida, non? De pensar como intelectuais a nivel académico, europeo ou mundial, e mesmo algúns portugueses que antes ollaban para Galiza entendendo como parte do sistema lingüístico galego-portugués e todo isto, pois unha vez que viron como chegaban algunhas prebendas por parte do goberno galego, mudaron a súa postura, non? Que isto é curioso, como as isoglosas mudan segundo, pois é algo moi duro, mas é así, segundo os euros que haxen riba da mesa. Iso ten acontecido nos anos 80 e nos anos 90. Ese tipo de situacións non axudaron, porque se axudasen polo menos para ver a peculiaridade do país e a partir de aí, pois, iso, o resto xa irá indo. Mas non foi unha política favorable nese sentido. O goberno galego que podía ter delegacións en Portugal e no Brasil, e non as ten, non? Pensemos que aquí en Portugal, por exemplo, ten no Extremadura, e non pasa nada. E non pasa nada. O extremeño sempre é unha comparación odiosa con nós. Claro, unha moi boa delegación, ademais. Bon, recupero aquí os comentarios e continuamos aí falando de institucional, porque sí que creo que está ben falar así de como foi o proceso de Fraga e posterior bipartito. Volta a Ricard, comenta, España xa ten moitísima publicidade desde Portugal, por exemplo, desde o ensino lá. Da Galiza non, entón non pasa nada. Relacionado a bandeira de España, relacionado co asunto da bandeira de España, era antigo. Sí, claro, e ademais non, polo menos, quero dicir, da bandeira de España dentro dun programa que fala do Estado español, a cuestión é, claro, que os nosos símbolos propios que non aparezan de forma, non? Ten sequera que eu podo, outro entendo, non parece comprensível. Xa. Fis pousa, volta a falar tamén e di, eu estou moito cos irmáns da Beirada Sul do Miño, estamos falando con moita naturalidade un galego-portugués cos nosos sotaques miñotos. Moitos queren vender libros con subsidios. Entendo que aquí retoma a questón da ortografía tamén. Subsidios, últimos anos do fraguismo,
Como que eran eses últimos tempos de Fraga a respecto da lingua? Cual pensas que podría ser... Bueno, falabas antes un pouco, non? Así como unha pasividade, unha non hostilidade. Cual foi a diferenza con respecto a ese 2005 no que entra o goberno de PSOE-BNG? Sí, a cuestión efectivamente era adormecer o corpo social favorável ao idioma. Entón, non había adiantos no ensino. De feito, aprobárase un decreto no ano 1995 que falaba sobre as materias mínimas que debería haber de galego na escola e, no tanto, non se cumpría. Non se cumpría até o punto de que, desde a mesa, presentamos unha demanda contra a inspección educativa no ano 2004, cun traballo moi intenso desde o ano 2003, onde recollemos información sobre os libros de texto que se recomendaban nas escolas e institutos. Entón, nós dedicamos moitas horas a ver se os libros de textos recomendados en que lingua estaban. En materias que, en teoría, deberían impartirse en galego, non se recomendaban os libros de texto en galego. Non? Mesmo había centros concertados e centros privados onde non se recomendaba ningún libro en galego. Entón, era así evidente. Entón, desde a mesa decidimos denunciar a inspección educativa, demos advertencias e todo isto, e aí deusenos a razón desde o tribunal, dicindo que había probas a ese respecto, mas que iso non o sea, era como unha razón moral, que iso non se ia facer nada. Entón, claro, mas que iso acontecese no ensino, podríamos dicir tamén o que acontecía nos medios de comunicación, onde a TVG continuaba a existir, mas con usos moitas veces dilóxicos, e despois non había un aumento do galego nos medios de comunicación, nos xornais, de feito, a porcentaxe de galego nos xornais nestes anos é prácticamente a mesma, en algúns casos inferior no ano 75, 76 e 77. De acordo? Hai estudos ao respecto de persoas que se puxeron a medir aí Entón, quero dicir que a situación do galego era, en algúns aspectos, en algúns ámbitos, calamitosa, mas a sensación social era de que non era así. De que non era así porque non había esa agresividade por parte do goberno. O goberno aprobaba leis coa condición de que esas leis nunca se cumprisen. Sí? E, de feito, aí levounos tamén desde a mesa propuxéramos xa un acordo nacional en defensa do galego e, ao final, desde o goberno de Fraga o que se fixo foi redirixir iso a cara a un plan xeral de normalización da lingua galega, onde participaron varios centos de persoas e un mesmo, pois, en fin, iso formou parte tamén dun espírito de tentar dialogar, tentar chegar a acordos, tentar chegar a adiantos. Formei parte dunha comisión, por exemplo, que a comisión estaba presidida por Alfonso Sánchez Izquierdo, non sei se te reparas en quen é. Alfonso Sánchez Izquierdo é o presidente da Corporación da Radio e Televisión Galega desde que entrou Feixóo no goberno. Entón é bastante curioso porque, claro, eu moitas veces penso, el presidía a Comisión do Plan Xeral de Normalización, debatíamos sobre aspectos, concordaba con todo o que había que facer, non? Para promover o galego no audiovisual e no cinema e todo isto. Que ten a ver o que se aprobou no Plan Xeral de Normalización coas cousas que el fai. Nada, non? Todas as medidas do Plan Xeral de Normalización que se aprobou por unanimidade no ano 2004, no goberno Fraga non se levaron a cabo, e no goberno de Feixóo non só non se levaron a cabo, sino que se vai xusto no camiño contrario. Feixóo é vicepresidente do... Estou dubidando se era vicepresidente ou se era conselleiro. Era vicepresidente do goberno galego, se vicepresidente do goberno galego, cando se aproba o Plan Xeral de Normalización da lingua galega. Que, en fin... Digo porque ás veces tamén fala como se non tivese nada a ver con... Sí. Entón, ese é o contexto. O bipartito que é o que tenta? Que pasou? Dese 2005, 2009, non? Segunda metade da década. Sí, pois aí, desde o bipartito, bipartito xa o di a propia palabra, non? Entón, aí está o BNG e a parte mayoritaria do goberno que é o PSOE, onde hai diferentes sensibilidades.
se non lembro mal. Perdón? Que penso que foi tamén o PSOE quen asumir a responsabilidade da Sí, Secretaría. sí. Non só iso, é que ademais fora o último en ser acordado. Quer dizer, todos o resto dos puntos do acordo estaban fechados e non se ve, houve unha especie de división salomónica na cal a responsabilidade pasaba a alguén nomeado polo PSOE, mas que ao mesmo tempo tería unha comisión nomeada da cal farían parte dúas persoas do PSOE e dúas persoas do BNG. Sí, entón, efectivamente, mas é bastante significativo o feito que de todos os puntos do goberno non foi política territorial, non foi educación, non foi cultura, non foi facenda, non. Eses, sobre os outros puntos que en principio son os, non, pois un que se pode imaginar que é algo gordo, en realidade o último a ser acordado foi a política lingüística, o cal mostra que en realidade era o máis gordo. E aí que deu, porque realmente para non ter habido mudanzas significativas por parte da administración con respecto ao que viña herdado, non? Realmente que sí que se viu un apoxeo de un españolismo belixerante contra o fin desta década, non? Estou a pensar, por exemplo, na organización Galicia Bilingüe, que comezou a manifestarse contra unha suposta imposición do galego, a favorecer discursos bueno, non sei nin como definilos, non? Pero vamos, que rematou cunha manifestación en Compostela, ademais usando esa terminoloxía, non? Que era como todo o tempo ese engano de falar de bilingüismo hormónico, de dereito de contraimposición, non? Era todo como moi enrevesado nese discurso para agachar pois unha proposta moi belixerante, españolista, filofascista, cando se vía quen eran as adhesións político-ideolóxicas que estaban detrás, porque isto tamén non hai que destapar, non? Era... Sí. Pero que conste que durante o bipartito, aínda que se... No comezo demorou en porse en andamento algúns aspectos. Desde a Secretaría Xeral de Política Lingüística, pois o traballo pois tardou en comezar. Imos deixalo aí. Desde a mesa pois fomos moi críticos e con razón no seu momento, porque, aparte, penso que o tempo nos deu a razón, porque mostra que se... como dicía Joan Fuster, toda política que non fagas van a facer contra ti. Entón, que acontece? Que hai outras consellerías do goberno onde sí se deron algúns pasos adiante que ás veces significativos, outras veces insuficientes, e algúns cousas pequenísimas. Por exemplo, o feito de que os cargos nomeados polo BNG falasen galego sempre, e de algunhas elites galegas deixábamos coa boca aberta. Eu lembrome cando negociáramos na mesa neses anos, negociáramos coas caixas galegas que había daquela, e negociáramos para ver se incluían o galego. Fixéramos unha grande campaña de recollida de persoas que dicían que domiciliarían as súas nóminas naquelas entidades que usasen o galego con normalidade. Por parte de Caixa Galicia foi a primeira entidade en interesarse, e eu lembrome nas entrevistas cos directivos de Caixa Galicia que dicían: es que la conselleira habla gallego. La conselleira habla gallego sempre. E estaban sorprendidísimos diso, porque claro, cos gobernos anteriores traban con que lían o papel e despois xa con eles que pasaban, cambiaban de lingua. Entón, para eles iso xa era sorprendente, o feito de que houvese persoas con responsabilidades no goberno galego que utilizaban sempre o idioma galego. Despois, iso por parte no ensino, houbo sexa nas galescolas, non nas escolas infantís, desde a vicepresidencia, ou sexa desde a Consellería de Educación co decreto que pretendía implantar o 50% do ensino en galego. Un decreto que, recordemos, non só cumpría co Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega punto a punto, senón que ademais cumpría simplemente acollía os mínimos do decreto que estaba en vigor nas Baleares aprobado polo Partido Popular. Un decreto que foi negociado até a última vírgula co Partido Popular,
até a última vírgula. Eu aí sí que podo dicir que participei dunha forma tamén máis directa na negociación dese decreto, igual que comentaba antes, nas primeiras versións ese decreto era moito máis ambicioso e foise rebaixando, rebaixando e rebaixando, e nós mesmos dixemos, pois, olla, quero dicir, a cuestión é que se vexa un salto cualitativo, que se vexa unha introdución real, que de verdade se vaya, para nós o máis importante non é o que apareça no papel, senón que se tomen as medidas para que se cumpra, porque esa é a verdadeira diferenza, e tamén para nós era importante que pudese haber ese consenso. Tamén era importante, nós tamén, eu sempre manifestei a miña opinión de que non pode ser que cando goberna o PP goberne cos criterios do PP e que cando non goberne o PP o BNG ou o PSOE gobernen pensando que o PP non se enfade. Iso non ten sentido. Porque ao final acaba sendo un goberno fantasmático do Partido Popular. Enténdeseme o que digo, non como máis aí chegas a ese acordo, o propio Partido Popular participa na presentación deste decreto do 50% e días máis tarde quebran o acordo e os grupúsculos, que sempre existiron grupúsculos contra o galego, pois pasan a estar moito máis animados. Galicia bilingüe, porque, a ver, é que se o pensamos un pouco, Galicia bilingüe, unha entidade que a presidenta e o vicepresidente eran xa marido e muller. Claro, mas é que iso di moito, porque en realidade que eran 5 persoas na directiva. Bastante ben avenidas, non? Claro, e aparecían repetidamente, de unha vez era directiva de Galicia bilingüe, outra vez era unha madre que non puede, que su hija tiene pesadillas porque tiene unha asignatura en gallego. E iso de dicir que tiene unha asignatura en gallego e que su hija tiene pesadillas, pumba, copaba os medios de comunicación. Pensemos que no último ano, antes das eleccións, tivo máis entrevistas no principal xornal galego a presidenta desta entidade que o presidente do goberno galego. Iso é que di moito. Mas entidades quen teña ollos veo perfeitamente. Antes do bipartito existían entidades como AGLI, Asociación Gallega por la Libertad del Idioma. AGLI, é que hasta o nome escolleron yo mal, que non sona. Eras tamén unha mesa por la libertad lingüística, ou así, en fin. Claro, que era unha estrategia estatal, en realidade, non? Eu penso que aí detrás estaba como o unionismo español facendo forza con unha apoxo da ultradereita que ten ese espacio mediático que tamén estamos a ver na actualidade, non? Como esa sobrerepresentación mediática. Aí tense apuntado a relevancia da FAES, a Fundación de José María Aznar, como o que fixeron foi coller os grupúsculos minoritarios contra o galego e o que fixeron foi limpalos. Un pouco iso que en realidade acontece con máis movementos sociais, entre aspas, de extrema direita, non? Que o que fan é coller as ideas recesas de sempre, mas presentalas de outro xeito, non? A mí lembrame un pouco, non sei se viste esa serie The Boys, está en Amazon Prime, eu non gostei moito da serie, unha serie sobre superheróis, que como se portarían os superheróis nun mundo real. Son superheróis con actitudes... Eu nexal non gosto moito de superheróis, mas esta serie ten un guión frouxo, vou recoñecelo, mas ten cousas. E unha delas, vou facer un spoiler tremendo, mas me parece que nese fragmentiño do final da serie é polo que compensa toda esa serie. Unha delas é unha superheroína que expresa ideas homofóbicas, racistas, etc. É que a xente adora. A xente adora o que lle digo sobre a xenofobia, sobre o racismo, sobre o odio contra os estranxeiros. O único do que non gostan é da palabra nazi. Quitando a palabra nazi, séguenme sen problema. Iso un pouco acontece con máis movimentos de extrema dereita. A cuestión é a presentarlos como algo moderno. Entón, en vez de apareceren como 4 trogloditas e tal, pois aparentan xa como los defensores del bilingüismo, cunha megafonía mediática tremenda, novos logotipos, etc. Cando o Partido Popular volta ao goberno, ao pouco tempo deixa de serlle útil, porque non necesitan que teña unha entidade para
para mesmo colocar en risco a súa maioría. E a partir de aí, é simples. Sí, totalmente, totalmente. Iso... Porque segue existindo, tendo presencia nos medios de nalgúns medios de comunicación moi connotados, e nada máis. E nada máis. Entón, é bastante Sí, evidente. remata así a década como con tensión, conflitosamente, non? Así como... Sí, porque claro, cando entra a gobernar, para a Mesa o ano 2009 foi un ano duro, 2008. Houve a tentativa real, sen hipérbole, de que a Mesa desaparecese. Sen hipérbole, quero dicir que o que se chegou a facer, eu lembrome de algúns medios de comunicación moi importantes, por exemplo, que preguntaban, facían enquisas. Está usted a favor de que a Mesa amenace a comercios por non usar el gallego? Home, claro que con esa pregunta que vai responder eu estou en contra. Eu tamén estou en contra. O presidente tamén estou en contra. Como vas a ameaçar a un comercio? Porque acontece que nós non facíamos nada diso. Era colocar o mundo ao revés. Sí, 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 sí. Eu lembrome que un momento... Moitas veces a traducción non era só lingüística, non? Porque estaba pensando incluso nos manuais escolares que falabas antes. Había moitos manuais que traducían o galego dunha maneira super pouco rigorosa, cando non trechos en español directamente porque lles esqueceu de modificar, mas a cosmovisón, non? A lóxica toda é outra, non? É a de seres, pois, senón un dialecto, unha cousiña que está aí en España. Sí, sí, e ver nos libros de historia, non? Que en teoría Terrible, iso. Nos anos 80 e dis onde está o reino galego, onde está... Eu lembrome cando era profesor en Caldas, que mesmo daquela era profe de galego, e o meu alumnado dixen, profe, mira o que temos no libro de historia. Na parte de xeografía de terceiro da ESO, cando falaban da importancia da pesca en España, pois xa eran os que dicían que Galicia non é España, porque resulta que Galicia non tiña importancia na cuestión da pesca. O pesqueiro. Entón, colocaban a importancia da pesca, agora non me lembro moi ben. Lembro que estaba Murcia, entre os lugares que eran moi importante. Entón, claro, o libro estaba en galego, mas a cosmovisión que daba... xa a nivel histórico, non? No, a nivel histórico, eu penso que xa na prehistoria existía España, xa che poñían ali, só lle faltaba a raíña. Sí, en fin. Mas a parte boa, tal vez, é a resposta social que houbo. Eu lembro... de feito, eu xa, como levaba desde de presidente da Mesa desde o ano 2002, eu tiña moita vontade de voltar ao ensino, estaba canso tamén de tanto estrés continuo e tal, eu quería deixar a presidencia antes, mas o que acontece, claro, que alargastes ata 2014. Que non sei, eu pensaba que non ia haber esa mudanza de goberno. Entón, claro, sí que a mensaxe que daría se eu chego a deixar a presidencia nese momento non sería moi boa, por iso tive que esperar ainda uns aniños máis. Mas tamén lembro que igual que foron anos moi duros, tamén houve momentos de moita emoción. Cando convocamos a manifestación do 17 de maio, xa con Feixóo xa gañar as eleccións, 17 de maio de 2009. Case non saíra nos medios, moi pouquiño. Fixéramos un traballo, en fin, volcáramos o nacionalismo galego, especialmente a OBNG e a SIGA, volcáranse no posible. Volcáranse no posible. Pensa tamén que o OBNG estaba moi ferido, estaba con unha crise forte, mas a base volcárase. Eu lembrome, claro, que non contábamos coa resposta a esa. Non contábamos coa resposta a esa. Non... de que ese día encheríamos o Obradoiro. Eu lembrome a emoción de... Ainda me emociono agora. De, claro, ese día, 7 de maio, a xente comeza a avisar. Mira, é que... oi... non sei por que me está... Que estaba acabando o acto e ainda estaba xente salindo da Alameda. Non, pero antes, pero que se dicían, non, pero que nas autoestradas que estaban bloqueadas, que nas estacións de tren que xa non cabía máis xente para viren para Mani e todo isto. Fora un momento, eu, como, está, a serio, de repente, ao momento en que estaba saindo a manifestación, a xente foi un momento así moi, dos máis intensos da miña vida, porque había un momento así como de silencio ao começo, pero a xente aplaudindo, como, estamos aquí. Dando forza. Sí. E fora lindo,
encheron as dúas veces a Quintana, fora lindo. Fora un momento de duro, pero aínda continuamos. De resistencia, non? Sí, Foi sí, unha sí. década de resistencia en xeral. Non, se esas mobilizacións non chegan a darse, as de maio, as de outubro, toda a estrutura de Queremos Galego, ver como se volcou a xente, quero dicir, que hai cousas tamén que son que merece a pena lembralo, quero dicir, como a manifestación de xaneiro do ano seguinte foi a manifestación do sistema educativo máis importante desde a morte do dictador, máis importante. Iso recoñecendo mesmo sindicatos como Comisións Obreiras e UGT que non apoiaban a manifestación e, non tanto, un día ou dous antes tiveron que apoiar a manifestación sen participar, porque vían que a participación era tremenda, porque iso, non só as folgas, non eran folgas estudantís, é que eran estudantes que ian en autobús e que era o profesorado que perdía o día. Iso, entón, claro, que foron cousas sen esas manifestacións que houve neses días, sen tanta xente volcándose, moita xente español falante tamén, participando nas mobilizacións. Iso é moi interesante traelo, tamén, por toda esa simpatía e, por tanto, potencial, non? De novos falantes. Se non Feixóo faría moito peor. De feito, lembremos que ao comezo tentou erradicar máis o galego do uso da Xunta do que chegou a facer, que é grave o que fixo e o que fai. Mas ao comezo houve varias campañas monolingües en español, por exemplo. Que ben, porque estamos aí chegando á oriña de conversa e paréceme que máis ou menos de forma natural acabas de facer así como un resumo tamén para pôr en valor todo ese combate, toda esa cousa positiva que sacar. De feito, eu quedaríame, logo repetímolo, non? Con esas frases que comentabas ti de como, a pesar de todo isto, o galego aínda se mantén, non? Recupero comentarios por aquí que non estaba a facer caso antes e o Xico Paradelo mandou un aplauso, non sei en que momento, pero debe ser aí nalgún dos que estás a poñer en valor, non? E a emocionarte. Ricard está na conversa connosco hoxe, di, ligado coa enquisa e a maldita pregunta do xornal, en Cataluña e Valencia facen xusto o mesmo. A nosa mesa da normalización é a plataforma pela lingua da Cataluña e do resto das terras catalás. Os xornais din e dicían contra eles, espían os cativos nas escolas. E só analizaban se usaban a lingua, nada máis, que aínda vai a pior, vai máis a pior. E unha última pregunta, queres comentarlle algo a E aí tamén o importante é defendermonos fronte a iso, porque ás veces hai a tendencia a non responder, é certo que hai que medir tamén a quen lle respondes, mas cando esa resposta é desde un medio de comunicación forte ou desde unha institución forte, é importante respondermos. E aí sí que espero que haxa unha mudanza no goberno galego nas próximas eleccións, vainos a vida niso, mas tamén que é importante que se aprenda dos erros, porque un erro moi importante foi que estes ataques de Galicia bilingüe tiñan a resposta do movimento social, mais faltoulles a resposta institucional. Faltoulles a resposta institucional desde o propio goberno galego para explicar que eran mentiras as cousas que contaban. Non, que isto de que os nenos e as nenas aprendían só a ler e escribir en galego nas galescolas, cando son nenos e nenas de 3 anos, non aprendían a ler e escribir. Quen dese, que xa habían ter tempo para aprender o castellano, que ninguén quedou sen sabelo. Mais ese tipo de cousas, ou que aprendían o himno, non sei que todas estas cousas de se o galego estaba imposto nas escolas, era o mundo ao revés, mas faltou quen explicase con recursos e con autoridade institucional que iso non era así, pois que dixese, non, a situación é esta, nos aspiramos a que sexa esta, non? Porque lembrese que ademais o que se aspiraba era mínimo do 50% en galego, e podía ser, e isto, queremos que haxa estes libros, queremos que haxa esta formación, queremos... Non, un discurso en positivo para responder ao discurso do odio, e non houbo, é que E das fake news, que tamén estaba aparecendo aí, porque realmente o que estás a comentar é efectivamente que non é que fose unha posición e que eran mentira moitas veces. Recupero máis un comentario de Xianciño que di Carlos. Lanzabas ao ar a pregunta de por que o galego non está aínda extinto.
Acho que en parte polo mesmo motivo que as prácticas de sociabilidade precapitalistas, que non anticapitalistas, non están na Galiza de todo extintas. A pergunta é, do meu ponto de vista, como se fan políticas de clase en relación á lingua? Enténdoa como unha ferramenta cohesionadora máis que a outras, tendo en conta a presenza actual interclase do castellano. E apañando nese sentido de Fuster que comentabas, non sei se quedou o comentario remata aquí, non? Pero penso que se entende e que tamén trae aquí unha chave moi interesante, non? Que iso é que realmente, así como no pasado non era, non? Porque había unha relación de clase moi evidente entre quen falábamos galego e quen eran os señoritos que falaban castellano, hoxe, pois a clase obreira na Galiza tamén fala castellano, non? Non sei Sí, que ademais, ferramentas se che ocurren ou que solucións. moitas veces os grupos máis marginalizados das cidades galegas son español falantes, iso tamén é así, iso efectivamente hai unhas décadas non acontecía. Iso nese sentido sí que é importante tamén ter unhas políticas económicas pensadas no país, que iso é moi importante, non sen dúbidas, porque para a normalización lingüística nos falamos en termos Mira, acaba de poñer o que lle faltaba de comentario que non colleu todo, o que ficaba. Apañando nese sentido de Fuster que comentaste e que me apropio, todo falante que non fagas dos nosos, fanos dos deles. Pois. Entón, iso que desde o bipartito, por exemplo, algunhas consellerías que puderon facer unha política lingüística moi avanzada, aínda que fosen persoas galegofalantes e sensibles as que o fixeron, sí que facían unha política lingüística avanzada noutros sentidos. Penso, por exemplo, en industria, non? Porque se en industria faz política pensando na mellora económica do país, dos dereitos, non, de que a xente poida vivir no seu propio país e poida ter a esperanza e soñar con desenvolverse no seu propio país, iso é unha política lingüística moi avanzada. Sí? Non é cultural no sentido... Claro, transversalizalo, non? Que sería o ideal. Exacto. Entón, aí esa... E despois, cal é a clave? A clave é o uso. O que hai que facer é facer. Esa é a cuestión. Ter presente esa situación, que efectivamente, como ben indica, hai que coñecer toda a política lingüística e toda a política ten que partir da realidade. Non do que soñamos que podería ser, senón do que de verdade é. E aí, o que dixo é así. E, por tanto, hai que partir diso para aspirar a mudalo. Por un lado, coas políticas sociais e económicas necesarias, pensando, por tanto, no futuro do propio país, e despois, incorporando o galego. Incorporando o galego ali onde non está. É que, desde cousiñas básicas, pois, que efectivamente na educación infantil haxa a posibilidade de aprender en galego e de que haxa esa presenza mínima do 50% ben regulamentado e ben observado por parte da inspección educativa, o mesmo en todas as etapas, que na universidade se tomen medidas tamén para que o galego estexa presente. O galego é a única lingua tamén coa que non podes estudar unha universidade a distancia. Sei que a maioría das facultades tampouco está presente, porque se tomen medidas nese sentido. Esas son as cuestións clave, o mesmo na administración de xustiza, os programas informáticos, hai toda unha serie de medidiñas, nos cinemas, etcétera, que se levasen a cabo, a situación mudaría significativamente. Sábeno tamén quen se opoñen a que esas medidas tan pequenas se desenvolvan. Se iso fose así, pois, como en calquera lingua que se recuperou no mundo, pois o recuperaríamos falantes, persoas que o abandonaron pois voltarían a él, persoas que non o usan, no entanto, sí que aprenderían para transmitirllelo aos seus fillos, persoas que o abandonaron, porque eu penso na miña parroquia en Castiñeiras, na miña xeración, excepto un rapaz que falaba ás veces, o resto todo o mundo falaba galego. A día de hoxe moitas persoas da miña xeración non o usan, non o tocan. Entón, a cuestión é, esas persoas poden voltar a él? Poden, mas para iso necesitan ter os estímulos, ter os impulsos para facelo. Mas, claro, sen presenza da lingua e cun país que non ten aspiracións de futuro, é complicado. Eu, cando era profesor en Caldas, mandáballes sempre deberes ao meu alumnado e digo, porque ríome polo que ás veces que debate sobre os deberes, eu sempre son favorável, a ver, deberes, en fin, con a lógica e tal, mas é necesario traballar na casa. Mas
sempre sabían que había un tema que eu colocaba na primeira sesión da semana e que ia ser para traballarmos na seguinte que era un tema, unha redacción que tiñan que facer. E un tema dunha redacción era como se vían dentro de 20 anos. E esa redacción tan sen importancia, simplemente é soñar, non sei que, a min partiu o corazón. Partiu o corazón, porque a inmensa maioría do meu alumnado víase, soñábase con alegría, con futuro, con comodidade, fora. A única forma que vían de desenvolver as súas vidas con alegría era estando fora do país. Entón, iso é fundamental cortalo. Que se poida soñar, queremos facer negocios fora, queremos facer turismo fora, queremos, quen queira vivir fora tamén, que vou dicir eu que estou estes años en Lisboa. Sí, mas ter alternativas. Claro, iso noutros territorios non acontece. Non acontece en absoluto. A xente non pensa que a única forma de vivir feliz estando fora do seu total. Pois que ben, que maneira así como, non, de retomar tamén, porque evidentemente tocouche esa década, mas hai continuación, non? Poderíamos falar xa da seguinte, na que tamén participas, e mesmo da actualidade, mas xa levamos 1h10, non sei se hai algunha outra cousiña que che apetese comentar. A min tamén me quedou como un pouco vontade de falarmos deso, non? Do futuro tamén en chave, pois o mellor propostas que pode haber agora, binormativismo e futuro, mas creo que... Eu penso que é moi bo, eu son grande defensor desa táctica por todo o que significa de como colocar o debate en riba da mesa. Penso que é moi boa idea. Torces polo binormativismo. Pensas que dentro de 20 anos estaríamos mellor se hoxe... Eu, en xeral, tento apoiar todo o proxecto que estexa a favor da lingua galega. Ninguén ten a verdade absoluta e cada persoa ten unha forma de facer as cousas ao seu xeito. Iso non, eu teño o meu, ti tes o teu, cada un. Habrá cousas que teñamos en común e cousas que teñamos diferentes. Entón, a partir de aí, eu non entendo as políticas non, os discursos destructivos de que non hai que facer por ese camiño. Olla, se non hai que facer por ese camiño, ti faz o teu. Claro. E non, moito fai que non estorba, non se di así en boira. Pois iso, penso, porque tamén vi este debate estes días contra que o profesorado de defender o profesorado de portugués con materia diferente, non sei que, iso é antiagresionista, tal, digo, ou seja, tes posibilidades de actuar na sociedade, de facer cousas, de non ser simplemente isto un martiroloxio, estás criticando. Se non concordas, non te presentes ás oposicións de portugués, non hai ningún problema. Mas, claro, quero dicir que todo o que se poida facer, sexa iso, sexa as escolas sementes, sexa todo o que se poida facer, cada persoa, pois que avante. Fantástico. E cantas maneiras hai distintas, non, de chegar á mesma cima, que eu creo que tamén ese discurso construtivo foi algo así do que se recolle da tua traxectoria e que tamén para nós é como, bueno, acolledora e con moitas perspectivas de futuro. Así que, obrigadísima, Carlos, de verdade, que quedoume corto, Ainda seguíamos, mas iso, convido as persoas a que fiquen pendentes, porque a volta do verao, probablemente, pois, retomaremos coa década dos anos 10, da última década antes da actualidade, e continuaremos a debullar así polo miúdo antes de chegar á actualidade recollendo todo este relevo, non? Este testemunho que nos ides deixando. Chega unha cousiña aí a última hora, xico, di, acho que estamos nun ótimo momento para reforzar a coordenación de todas as entidades que loitamos polo futuro da nosa lingua. MNL, a GAL, a EX, a XLP, penso que sí, que este pode ser así un relato positivo, non? Moi ben, pois sí, con certeza. Hai que remar. Se non hai vento, non? Se non hai vento, bogar. Aí vamos. Pois moitísimo obrigada, Carlos. Foi un placer. Despedímonos aquí da xente que nos acompañou. Tamén moito obrigadas que estivestes con nós. Iso, convidamos a quen non vise algún dos episodios anteriores pois a que o retome e así completa e convidaremos para cando veña a seguinte década, vale? Non desvelamos aínda quen vai ser a entrevistada. Ata logo. Obrigado. Chao.